Coas badaladas, perfecto, a unha nova edición de Estéticos no Paz Compostela. Hoxe temos a sorte de contar connosco con Dosi Veiga. Dosi é físico de formación e ao longo da súa trayectoria profesional dedicouse ao mundo do tempo libre, de lecer, e tamén dentro dese campo traballou moitas cousas de divulgación. Pertence, non sei se pode chamar a tribo dos astrónomos, desta xente que non aficionados, astrónomos aficionados, esta xente que polas noites buscan un lugar sen contaminación lumínica, se os hai, se pasa facendo o que facían os de Babilonia hai uns milleiros de anos, ver as estrelas. E entre estas cousas que fai, tamén é redactor da revista Astronomía, e desde o 2007 fai unha cousa moi interesante que é facer a traducción do APOD, que é a imaxe astronómica da NASA, que xa nos falará que empezou facendo a traducción en castelán e desde hai 2-3 anos fai a traducción en galego, co cual ten moi encima todas estas fotos que publica a NASA. En esas fotos, pois non sei, cerca que poden aparecer fantasmas, ovnis e demais cousas, que é precisamente de todo isto do que vai a charla desta tarde. Benvidos e quedamos con vos. Gracias, Manuel, gracias a Estéticos no Paz por esta invitación. O APOD, a Masa Astronómica Picture of the Day, é unha página que empezou no ano 95, unha saia de internet no ano 95, e todos os días se publica unha fotografía astronómica entre comillas, inclusiva a veces, e que se publica neste momento creo que hai 78 idiomas. Na traducción ao castelán era a colaboración con varias persoas, neste momento en galego só fago eu, o cal motiva que, por exemplo, un par de días sin actualizarse ou de repente sacarán 3 noticias ou algo deso. A web esta da NASA é apod.nasa.gov de goberno, e a versión en galego que tamén está en G-Ciencia, un blog de noticias de ciencia en galego, onde que collen a información de apodgalego.com. Bien, cunha foto cada día, despois de 365 días que ten un ano, despois de 20 anos que levan publicando, aparecen fotos bonitas, fermosas e extrañas. Neste caso, para este contexto que é máis informal dun pub, escollín aquelas fotos que poden parecer máis extrañas, máis raras, máis de espectros, fantasmas e ovnis, e que poden dar máis xogo ou máis debate durante a charla ou ao final da charla. Fotos como esta, que poden parecer seres extraños, sobre todo pensarle pola noite, coa lúa xa por detrás, ou no solpor, soldándole, e son simplemente construccións que fai o xeo e a neve acumulada en árbores que están aí debaixo, e que me chama, a mí me gusta a parte do obvio, que debaixo de algo, que son árbores. Me gusta moito tamén porque de fondo se ve algo que vemos de todas partes do mundo, cando saímos estamos vendo eso, esa liña rosada que chama cinto de Venus, que marca a fronteira entre a noite e o día. Debaixo da liña de cinto de Venus estamos vendo a sombra da Terra, porque o Sol está poñendo sal, e por riba a zona que está iluminada do ceo. É unha cousa que desde que descubres que existe se pode ver incluso en Galicia. O outro non, o outro en Islandia, aquí há sitios onde neve e a frío de verdade, non como aquí. Hai sitios extraños neste planeta, é un planeta maravilloso porque temos a veces sitios con criaturas realmente extraordinarias. Neste caso é algo bastante tamén fácil de ver, só que sea Islandia, onde por defecto de fumarolas, de vida interior que ten a Terra, de auga que se evapora, aparecen estes seres danzantes que ven acompañados con a acción do Sol na Terra, que ves no fondo unha aurora boreal. Logo falaremos un pouco máis de como exploran as auroras. Neste caso temos monstros da Terra e monstros no ceo. Imaginade que podía pensar unha persoa que chegara aquí hai 1000 anos, un vikingo, a conquistar estas terras islandesas, e se atopara con estes monstros e, polo menos, falaría de deuses que había aí no entorno, no interior da Terra, que querían evitar que fose conquistada esa terra de Islanda, non? E aparecen tamén seres extraños no ceo. Estos son a parte dos espectros. Realmente son espectros, chaman en inglés sprites.
son que son e que non sabe que son parecidos a lóstregos onde o que pasa por encima das nubes de tormentas, las capas altas da atmósfera, chegan ata a ionosfera, que está a 90 km de altura. Soía falar deles dende hai 300 anos, describindo como cosas moi extrañas, luces no ceo, e ata hai 30 anos non se conseguiron fotografar, en parte porque poden durar só menos dun segundo de duración. Dende hai 30 pico anos xa temos varias fotos de tanto de sprays pantanos vermellos como os moi similares que chaman jets azuis, blue jets, chorros azuis, son moi similares, teñen outra composición diferente. Se cree que ainda hoxe en día se investiga que pode ser, pero que ainda non se ten claro que pode ser, ¿no? Se chorros de plasma, de especies de potencial, de todas as nubes, probablemente esa diferencias de potencial, como aparecen cos rayos que aparecen en tormentas contra a Terra, son que probablemente polo camiño ionicen átomos e provoquen estas emisións tan extrañas. Se que iba a suceder a Moisés, montamos unha lesión seguro, O que pasa que isto xa os digo que dura moi poquinho tempo, non? Hai que tamén ser un fotógrafo afortunado para conseguir ter unha imaxe como esta. A ventaxa que agora podemos tamén sacar fotos dentro do espazo destes seres extraños, destes espectros da natureza. Esta é unha fotografía que está feita dentro do espazo. Eso que vedes aí son os paneles solares da Estación Espacial Internacional. E aparte das nubes de tormenta, ali vedes como sería un sprite, esa fantasma vermella, dende arriba. Perdón, isto aquí. Isto é unha tormenta. Aí vedes unha pequenos pixeles que serían ese sprite, ese fantasma vermello. E que non funciona ben o mando digital. A veces que falle 2 veces para que vaya adiante. E tamén que ser afortunado para conseguir sacar unha foto dunha aurora boreal que tingue de verde toda a imaxe ou de vermello, depende dos átomos que están ionizando nese momento, e polo medio pillar tamén outra fantasma, outro espectro vermello destes. Pero tamén no espazo hai fantasmas que non podemos ver a simple vista, que para verlas temos que usar telescopios, sacar fotografías con telescopios. A NASA é unha web, a POZ é unha web da NASA, unha web americana. Os norteamericanos son moi seus. Entón, esas festas que les teñen sinadas como Halloween, como April Fool's Day, se aproveitan para facer fotografías máis diferentes, non? Entón, cando toca Halloween, toca foto de meigas, de fantasmas ou de espectros, neste caso, unha fantasma. Bueno, parece unha fantasma, máis ou menos. Realmente, aí no centro, está se formando unha estrela. Esa é realmente unha nube de materia, unha nube de pó de moléculas, que por defecto da gravidade que se van atraendo as moléculas unhas a outras, por defecto da presión que realizan os ventos que hai alrededor, vai comprimindo ata que nun momento dado, dentro de moitos milleiros e milleiros de anos, se chega a formar unha estrela que empeza a iniciar ese proceso de fusión que presenere luz e calor e que emita cara ao exterior. E temos a fortuna de que esa iluminación que ten agora do frente de zonas moi caprichosas que parecen unha fantasma. Fantasmas tamén antes como esta. Neste caso estamos no caso contrario. Estamos nos restos dunha estrela que morreu hai 1300 anos. Cando unha estrela morre, estoupa como forma de supernova e volta ao espazo todo ese material que foi cociñado no seu interior ao longo dos milleiros de anos que viviu a estrela. E neste caso, nunha parte desa nube de materia que lanzou a estrela ao espazo, sacando unha fotografía moi particular, podemos facer ver que hai unha enorme fantasma cósmica. Falamos dunha fantasma que ten 2 ou 3 anos luz de tamaño. Cando falamos de anos luz, falamos do distancia que percorre a luz dun ano. Que facendo cálculos mentais rapidamente, isto de toda a data, falamos de 10.000 millóns de kilómetros, vale? O sea, isto realmente sería unha fantasma monstruosa. Non simplemente unha nube de pó cósmico, de sustancias, de elementos que están sendo iluminadas por diferentes normalmente por la estrela que quedou moribunda no interior, moito máis tenue, e moitas veces as cores neste caso son falsas, provocadas por filtros para intentar descubrir que partículas hai aí. Os acordei de que levaba un par de días sen traducir a foto a NASA e esta foto de hoxe.
Entón, non é fantasma, non é un espectro, pero ben podía pasar por ser unha iluminación de, non sei, sería isto, o teu... non fastidies, sí. E que me comentaba, un día foi unha foto de dúas espadas láser cósmicas e pues, bueno, vale, pues aí está, ¿no? Aproveitando que onte ou antonte había os trenos dunha película, non sei que cousa de carrera de láser, algo así, pois aí está. E aquí cauto non sei. Bien, probablemente no centro está formando tamén unha estrela, é un obxecto que ten un nome moi raro, que pon aí Harvey Halo, un sitio que tamén se está concentrando materia, empezando a rotar. Esta rotación emite chorros de partículas en certas radiacións, neste caso probablemente radiación ultravioleta, que todo é artificialmente coloreado. Afortunadamente non podemos ver directamente a luz ultravioleta, e son eses jets, eses chorros que saen do obxecto que está no centro. Hai 7 anos, 8 anos, un proxecto científico empezou a sacar fotografías de un montón de galaxias. Era tal cantidad de material que se acumulou que eran capaces os científicos de clasificalas. Ese proxecto, Galaxy Zoo Project, pidió a colaboración de calquera persoa para que a través de internet pudera ir dicindo se o que vía era unha galaxia, era unha estrela ou era outra cousa, de modo que esas outras cousas non eran analizadas por outra xente, non? Unha desas outras cousas é esta. Chamouse cousa de Halley, se que pon aí, non sei como se pronuncia, Borgberg, significa cousa en holandés, e non sei que era, porque era algo de forma rara e de cor verde, que a cor verde no espazo é o que menos abunda, e foi moi famosa porque parecía que ser un obxecto extraordinario, un obxecto novo, unha fantasma cósmica, unha galaxia de diferente tipo, sobre todo porque as imaxes eran bastante deficientes. E novas imaxes, para máis extrañeza ainda, está moi cerca dunha galaxia de verdade e aparte está a mesma distancia da Terra, é dicir, que debe estar a un tipo de interacción entre estas duas galaxias. Agora se pensa que pode ser un resto dunha galaxia que foi devorada por esa outra galaxia máis grande e que esa iluminación que ten tan curiosa é porque no interior da galaxia de arriba houve un quasar, que é unha especie de obxecto supermasivo que emite un montón de radiacións extrañas e que de alguna forma excitou e reiluminou os átomos desa masa de moléculas e de todo para dar esa cor tan especial. Halley era mestra de primaria de Holanda. É famosa porque ten un obxecto que foi bautizado no seu nome hai 7 anos. Hai na Terra espectáculos tamén maravillosos e arrepiantes. Hai unha serie, eu chamo de serie, nas fotos da NASA, que sempre chamo Nubes que meten medo. Tenen acceso na foto da NASA, tamén acceso a Galicia. O sea, bueno, mira, hai un cacho de 4 mamatus naquela que se miras con cuidado, claro, non está encima a mí, está a distancia, non podo sacar fotos como estas, pero non me digades que vendo isto no ceo, non me traía un pouco de medo, non? Ou isto outro, ou isto outro, ou isto outro. É unha combinación de varios factores. Por un lado, efectos de correntes de aire que van creando esas formas nas zonas menos densas das nubes, moitas veces a propia orografía. A orografía manda moitísimo na forma que teñen as nubes porque se vai de distintas correntes convectivas. Están asociadas normalmente a tormentas e, sobre todo, o sol. É moi diferente que o sol estea por detrás nosa, que estea por encima, que estea por al lado, lo que provoca esos grandes contrastes, esas sombras e esa apariencia de que que medo que ven aí, e iso unha nube que pode ter máis ou menos auga. Pois a onde vos quedan ter información, abaixo poño sempre o título traducido da fotografía original, os autores originais da fotografía e a data que foi publicada no APO da NASA, vale? Para que poida ver se queres algún de vos alguna foto poderá ampliar información sobre ela. E aparte de nubes que meten medo, pois nubes que poden ser platillos volantes que están aí esperando a cogernos e levarnos todos a abducirnos. Non digas que esta foto ben vendida a un medio de comunicación dicindo que, mira que bien esto, que lo hay
un día completo parado, porque aparte as nubes lenticulares teñen a característica de que son moi estáticas, están moito tempo no mesmo sitio, non? E son moi fáciles de ver, tamén aquí en Galicia teño visto, e outras que son ainda máis extrañas como esta. Este ovni ten capacidade para invadir a España, non? En efecto, está en Granada, encima de Granada, está unha nube que ten nube pulso, porque cloud, bueno, pues unha nube que realmente está creada por efectos das correntes de aire que chocan contra as montañas e que van dando esa forma completa, ¿no? Unha forma especial de nube lenticular. E estas son as nubes moi curiosas porque só hai un lugar no mundo onde se poden ver esta serie de nubes rolón, nubes rodillo, tamén chamase en inglés nubes morning glory, que é en Australia, en Queensland. Só aí se poden ver nubes como esta que poden chegar a ter 1000 km de longo. E aparte que son bastante perigosas, porque só haber vento de ata 60-70 km polo medio, o cual provoca que moita xente vaya a volar en medio delas, porque iso é surfear entre nubes como estas, non? E aparte é bastante fácil, entre comillas, na tempada de nubes morning glory en Australia poder verlas a la primavera australiana, non primavera española, ¿no? Que vos ves. Tamén se pode formar a veces zonas como Uruguay, pero unha, dúas, e en zona de costa é bastante fácil poder ver nubes que polo menos o frente en forma de rodillo, en la que logo non son como estas series de nubes con forma de rodillo. A complicación de usar un videoproxector sempre provoca que hai cosas que aquí se ven bastante mal, ¿no? Neste caso falamos dun arco de nebula que se chaman os ingleses. Isto sería como un arco da vella pero diluído. De feito, aquí se ve un pouco mellor. Realmente é un arco da vella, é o mesmo efecto, luz do sol, a luz que nos vemos que se penetra por diferentes pingas de auga ou vapor de auga que hai na nebula. Pero como son tan pequeniñas esas pingas de agua, en vez de crearse esas irisacións, esa separación da luz blanca do sol nas cores básicas 7 e 8, 9, o que provoca é que se anulen esas cores e quede o arco da vella branco. Realmente a teoría di que influen, son tan pequenas pingas de agua que empezan a aparecer efectos mecanocuánticos. E eu vou dicir eso, pero aquí hai unha evidencia cuántica e tal, ¿no? Pero bueno, non vais a meter agora en ver ata que punto é así ou non é así, ¿no? E pasamos a unha parte que usamos dos milagros ou as cosas que poden permitir, ¡ay, mira que cosa tan fenomenal! Esos son os santos que hai en el cielo, los angelitos que están creando unha serie de... Este fenómeno chamase gloria. Son raros de ver, son moi raros de ver, en máis non sei ainda de fotografar. A ventaja últimamente que todo o mundo ten cámaras, entón é máis fácil que non como era hai 50, 100 anos, non? Vos imaginade que sería hai 100 anos, bueno, isto nun avión, de un outros, hai 100 anos é pensable dun avión, non? Pero bueno, imaginade que sería que alguén te conte, ai, acabo de ver un disco de colorines na nube, e mira, tío, que fumanche, joder, pásame eso, ai, acabo de ver unha aparición mariana ou un espectro que tal, pois, en efecto, incluso o nome que se puso alude un pouco a eso, non? É o de sempre, luz do sol, detrás nosa, refracción, unha certa xeometría, para que poda provocar que esa refracción vaya creando uns discos irisados de forma circular. Algúns son espectaculares, cando sobre no medio da gloria se proxecta a sombra do propio avión. Xeometría, vale? Estamos nun avión, o sol está detrás nosa, vemos proxectada esa gloria e a propia sombra do sol encima de ese vapor, esa nubecilla que pode ver aí, onde se proxecta a gloria. Onde se proxecta a gloria. Que non sei dicir, pero aquí a veces digo, cantas aparicións da Virgen María serían eu mesmo proxectado sobre unha neblina a la distancia e é o mesmo que antes, sol por detrás, néboa, esas sensacións ao redor, neste caso unha foto, nunha simple vista, e que provocan ese efecto chamado realmente gloria. O espectro de Brodkamp o ten varios nomes. Hai un máis un nome alemán
que venga a ser así como brillo santo, Heinrich Sein, o sea, que esa es luz santa, brillo santo. Isto mesmo, buscando efectos diferentes, unha percepción realmente sobre a... Non o mesmo é parecido. De feito, Walter Levin, que era un físico do MIT, moi famoso porque facía clases de física moi didácticas, moi chulas, se colaba el péndulo para moverse, todo o que viña nos libros de física, e lo probaba en clase, ¿no? Las explosións e todo eso. Unha especie de hormiguero, pero de verdad, ¿no? Fixo esta foto e fixo o reto para que alguén le explicara exactamente que fenómenos físicos entran dentro desta foto, ¿no? Bueno, tamén podes ver todo o debate que houve de a gloria ou algo parecido, porque non hai, neste caso non hai néboa, bueno, é singular. É sempre o mesmo, sol por detrás, nos polo medio e refracción, difracción da luz do sol. Se fose Pentecostés, podemos dicir que as ánimas se elevan ao cero. De feito, este non, este é unha pista de deseo, pero hai outra que denuncia en Italia. As luces son terrenais. O efecto das luces é celestial, perdón. Nubes de cristais de seo sabonal que abundan neste ceo invernal, que provocan que esas luces que están na Terra se proseten con esa forma tubular que parece que están prosetadas cara ao cero, cando realmente non están así. Aquí o mesmo, neste caso, con o haber cristais de seo de diferentes geometrías pode provocar que aparecen incluso algunhas cores por algún lado. E aquí me gustaría a mí non ter o micro, normal, porque podía facer cosas como... poñendo un hálito e... Non me digades que só vos digo que eu son, aparte de unha boa persoa, que un santo, non ves a razón. Pode pasarse. Esta é moi complicada porque realmente en esta además aparecen 5 ou 6 fenómenos ópticos relacionados co sol e co inverno, desde un pilar solar como os anteriores que vimos que eran provocados por luces artificiais, neste caso este é o sol, esto non vencer, outros 2 soles pasando ao lado que en inglés chaman de sandor, a mí me gusta moito a palabra inglesa, son os cans do sol, en español chamase parelio, en galego chamase parelio. Non mirades que Sandor non é moito mellor, non? Están sempre a parte de unha distancia do sol, cristais de seo que reflicten a luz do sol e que provocan que aparezan esa especie de soles rebotados. Tamén aparece un halo solar todo alrededor, ese halo tamén provocado por cristais de seo. Son cosas moi fáciles de ver tamén en Galicia, días de inverno, noites claras, en Galicia, quitando Santiago, sobre todo na California galega, zona do Orense, por aí, que non hai nubes en inverno, podemos ver facilmente tanto halos solares como incluso parellos moi chulos, só parello, só esta parte, e de cores irisadas, non? Outra cosa é facerle fotos. Eu teño un montón de fotos que non se ve nada, pero que, mira, aquí había unha foto, que non, é complicado a geometría das fotos e a geometría e como funciona o sol. Pasa. E isto mesmo pero coa lúa, iso do medio da lúa. É unha foto, non se ve a lúa. A foto, a lúa, sobrespón a fotografía e todo aparece como se fosse un pequeno sol, pero vemos estrelas ao redor. É o mesmo que o halo solar, a luz, de feito, a luz é a mesma, a lúa rebota a luz do sol e por existencia de cristais de seo que refractan e difractan a luz solar a 22 graus aparece un disco. Cando a lúa normalmente é blanquecino, cando o sol pode ser incluso irisado con as cores do arco da vela. Pasa. Isto outra vez a lúa, neste caso cos seus mundos, os cais da lúa, os paraselenes, unha palabra inventada para poder traducir o tal, ao lado, e tamén parte dun halo lunar. Vedes que sempre son sitios fríos, non? Alaska e tal, pues así como sitios que son fáciles de ver.
Aí, como os comentaba antes, unha foto máis clara do cinto de Venus. O cinto de Venus, esa zona rosada, debaixo sai a sombra da Terra, que o Sol está posto, non se ve, aquí xa se puso o Sol, e arriba ainda se chega a luz solar directamente. E ten o toque de que o sitio chamase o Val da Lúa, un val vitivinícola, con viño en California. Pasa. Falando de monstruos e cosas raras do ceo, comentabas antes que as auroras boreales poden provocar fotos super chulas, super estupendas, maravillosas, e probablemente o pánico na población que as vía no ceo, ¿no? Neste caso é unha aurora espectacular. As auroras, un mecanismo que coñecémoslo moi fácil. O Sol, dentro das partículas que lanza ao espazo continuamente, algunhas delas, cando queren entrar na Terra, temos unha capa que nos protexe das partículas que entran no Sol, son partículas cargadas eléctricamente, protóns, electróns, e o que fai ese campo magnético terrestre é facer que esas partículas se metan polos polos magnéticos da Terra e coinciden cos polos xeográficos. Aí esas partículas arrancan electróns dos átomos de nitróxeno e de oxígeno. Esos electróns, cando son outra vez capturados polos propios átomos, remiten a luz que captaron, a remiten en forma de luz en cor verde cando son átomos de oxígeno ou en cor vermello cando son átomos de nitróxeno. Isto é física de bacharelato. Bueno, perdón, isto é física de grupo. Bacharelato supero que tamén, porque xa me queda un pouco máis noso, non? Isto é física atómica, son electróns, o que explicábamos de pequenos, de que arrancar electróns dos átomos. Aquí temos unha evidencia, unha clara, unha explicación, ou pelo dito, unha proba que no seu modelo de teoría atómica encaixa para explicar tamén estes fenómenos naturais. E máis, se poden ver dende calquera sitio da Terra. Hai documentado históricamente auroras boreales en Galicia, en Madrid, na Habana. Unha moi famosa foi na Guerra Civil Española, que aparece recollido en moitos sitios como milagro, unhas luces no ceo pola noite que non vos digo nada, hai 3 ou 4 séculos, non? Que aparecen registrados como saber o que era, sobre todo aquí en Galicia, no norte de Europa, que inventaban outro tipo de modelos, tamén a veces as altas religión, pero que nos estaban máis habituados a ver estas auroras. Incluso en día se poden ver aí, bueno, eu tenho un amigo que me comenta que a veces se ven luces no horizonte que sabendo que aquelas brillo, sabendo que non é nunha cidade ni nada deso, pois que realmente coincide con unha aurora que nese momento existe ou está pasando pois en Escocia, en Islandia ou realmente no Polo Norte, e que nos vemos por perspectiva e por curvatura da Terra, vemos como ese brillo no horizonte que non chegamos a ver con esta maravilla de formas. E máis maravilla é verás como evolucionan cando temos un vídeo, non? Como van bailando, as cortinas movéndose, e ese crepitar que fan o aire ata que se aparecen. Un dos misterios tamén é atopar auga en Marte, e a veces pois a NASA solucionan por fin, auga en Marte, por fin, auga en Marte, por fin, auga en Marte, non? Estas son as grandes familias de vez en cuando, non? Incluso a veces para de si mesmos. Vale, pues aí xa. Misterios ou fotos que deron moito que falar a moitísima xente que vive da nave del misterio. Aquí hai unha musiquita destas pero a falta de música, pois es claro para a palabra, non? Isto é unha imaxe da Viking, un destes proxectos Viking, que os máis bellos do lugar recordaredes de hai uns anos, como 30, 30 anos, e que en unha das fotos pues, parecía que había unha faciana. Ves? Un monumento dunha antigua civilización marciana que probablemente es esa entrada a uns túneles do interior, porque por aí, por eses ollos e torres que les armas, vai por bla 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 bla, ata que chegou sondas que orbitan Marte e poden facer fotos con unha solución un pouco mellor e se ve que simplemente é cuestión de perspectiva, sombras, luces, perspectiva e resolución, píxeles da imaxe, non? Neste caso parte de píxeles, que estos son esas fotografías electrónicas. De repente, o misterio que todo resuelto. Jo. Fixe un apartado sobre a Lúa. Podes contemplar como sería un mencer terrestre na Lúa.
falso. Estando na Lúa, a Terra non sae polo horizonte. Neste caso, era a primeira nave que orbitou a Lúa. Según avanzaba por lado da Lúa, ia vendo como a Terra se ia polo horizonte. Pero como a Lúa sempre ten a mesma cara frontal á Terra, non hai ese efecto que vemos nos de como... Pero neste caso falamos porque a propia era un vencer creado pola rotación da nave. Pero moi bonito de todos xeitos. E a misión Apolo tamén deu para moitos misterios e moitas historias e moitas tralladas. Isto no ano 2009 remasterizaron, se que soa tamén as activas fotos da nave Apolo, das naves da sonda dos objetos Apolo. Aquí vedes como quedaron as imaxes, igual de feas evidentemente, porque era tecnoloxía non sei, pero que se ve con máis detalle. Esta foto da primeira baixada de Armstrong á Lúa, con a cámara que estaba posta nunha das patas da sonda que aterrizou na Lúa. Aparte realmente a exploración lunar, cando foras consciente que estaba nas antenas que recibían comunicación dos astronautas, claro, estaban cousas que dicían, é xente. E aquí parece que é todo tan elevado, pero ali estaban con problemas do día a día, non? E de repente o problema que ten a Lúa coa ventasa, que está chea de pó, regolito, por efecto de continua caída de asteroides sobre a Lúa que provoca que se desfagan as pedras que están na parte de arriba, e ese pó estropea todo ata o punto que tiveron que reparar o guardabagos do rover, pois como aquí, cun plano e con cinta americana. Eles chaman de Dutch tape, cinta holandesa. Pero cinta americana, non sei por qué. E aí está. E é unha reparación feita por astronautas, probablemente a primeira reparación mecánica feita por astronautas ali, e menos mal, porque o desplazamento que cobraría un técnico na Terra sería brutal. Acabando pasado, este era o autorretrato, ahora selfie que era máis chulo, máis longe feito de aquí da Terra. Un astronauta que se fixo daquela era máis cutres, autorretrato. Así mesmo, se ve proxectado perfectamente o que ten por diante, a paisaxe lunar. Non se ven estrelas, se viran estrelas, saería o astronauta brillante, lembrade como era a Lúa, que se ten máis tempo de exposición, a fotografía non é como os ollos, entón son mecánicas diferentes de formación de imaxes. Pasa. E hai uns anos unha sonda lunar que está orbitando ainda hoxe en día a Lúa completamente, empezou a sacar fotos dos sitios históricos de aterrase das diferentes misións lunares. A mí me gusta moito unha foto sacada a 27 km de altura sobre a Lúa. Me gusta moito porque parece que estou por aí un animalito facendo cousas pola Lúa. Un destes todoterreos, aquí está a nave, a sonda lunar, pero é incluso unha ampliación como se ve a sombra que proxecta sobre a superficie lunar, o efecto do sol que está á esquerda, e eses caminos que fixeron os xeólogos e os científicos, cuando científicos non había, só había un xeólogo, os militares que levaban os rovers para un lado para o outro. Con isto non vou convencer a ninguén de que se un estivo na Lúa, non estivo na Lúa, porque evidentemente sobre non se pode levar ao ámbito da creenza, non? O sea, que depende do ámbito de eu non creo que non me fui a Lúa. Vale. Non estamos aí para desmentir este mito. Logo, se queres falamos deso, non? Pero aquí temos cousas que poden que son coherentes con todo eso, non? Pasa. Isto é unha foto feita por un astrónomo aficionado holandés da Estación Espacial Internacional que viu un bultito blanco e logo comprobando cos diarios a bordo comprobou que ese bultito blanco era un astronauta. Unha foto sacada da Terra a unha cousa que orbita a Terra a 400 km de altura, onde este home foi capaz de descubrir que aí había un astronauta. O mérito está no que non se ve. Tuve que facer un vídeo, a Estación Espacial Internacional pasa moi rápido polo ceo, seguila con un telescopio e unha cámara de vídeo acoplada é realmente moi complicado, porque algo que pasa moi rápido realmente, non? Todo isto é técnica fotográfica. E aquí vemos unha foto da Estación Espacial Internacional a 400 km de altura sobre a Lúa.
A Lúa está a milleros de kilómetros de distancia, simplemente efecto de perspectiva. A mí esta foto gustoume collela en parte porque o autor, Dani K7, é o único fotógrafo galego que ten fotos publicadas na Poz, e ten unha moi famosa, que é o famoso banco, o mellor banco do mundo, pois é o mesmo este, non? Que aparte fai fotografías deste calibre, sobre todo de difícil tamén, porque é fotografía dun obxecto que se ve moi rápido. Pensade que o tempo que tarda esa mosca en atravesar o disco lunar é un segundo. E mirade a calidade da imaxe, tanto que se aprecian perfectamente os cráteres da Lúa, como que se ve que esa mosca ten unha estructura de paneis solares, non? E pasamos a parte dos ovnis, xa para rematar esta pequena breve charla de cousas raras que hai no ceo, ou de ovnis fantasmas expertos en fotografías da NASA. Non sei como estamos de tempo. Iso que dicir. Un pasar un avión, un tal, isto tamén son cosas que se ven perfectamente no día a día, non? De feito, os que non nos dedicamos a isto, pero cando a xente descubre que sabemos algo da astronomía, mira, es que el otro día había una... Mira, se movía, no, bueno, Júpiter. No, porque... Júpiter. Bueno, vale, Venus. Se movía, sí, esto. Un satélite artificial. Un satélite artificial da familia dos Iridium, que é unha familia de satélites que no Sol por empezan a reorientar os seus paneis solares, e en ese momento se programan a veces labaradas que pode ser máis brillantes que o propio Venus, que é o obxecto despois do Sol da Lúa máis brillante que se ve no ceo. E son moi espectaculares porque a veces incluso parece que venen a un, non? Depende da geometría que ten o movimento dos Iridium. E son moi chulos porque podemos predecir cando se vai ver un Iridium sobre a nosa cabeza. E podemos predicir, pois, oye, imos a ver as estrelas porque hoxe dentro de media hora imos ter un Iridium dos que molan, dos moi brillantes. E se pode programar para velo ou para facer fotografías. Neste caso a composición é máis bonita porque aparece la novieta del fotógrafo e a Vía Láctea e todo eso. É un meteoro tal? Non, é outro Iridium, fixaderos que casi de día ainda, tamén se observa esa lavarada do Iridium por encima desta playa, nunha noite precisamente de chuva de estrelas, de meteoritos. Esta pareja estaba aí para sacar fotografías de estrelas fugaces ou de meteoros cando na Terra, e atoparon algo que non era meteoro, que era outro Iridium deses que deixou esa traza no ceo. Outro famoso fotógrafo español, Dani López, sobre todo porque fai vídeos timelapse moi chulos sobre o ceo de Canarias, un ceo privilexiado, e sobre todo vídeos moi bonitos. A veces aproveita a asistencia de superficies de auga para que apareza o propio teide e o ceo reflectido na auga desa pequena lagoa, e no fondo outro Iridium, e que son 50 e pico, e entón non remonto un ecometosat que e que non se ve porque sempre de día, porque evidentemente no noite non podes sacar fotos á Terra. Estes é unha constelación de satélites de comunicacións, entón cubren toda a Terra en todo momento. Misterios que non son misterios en temas astronómicos, vou poñer 2 ou 3 que saíron tamén fotografías na web da NASA. Neste caso, un manuscrito de 200 páxinas datado do século XV que estivo perdido, que comprou un tipo chamado Bowling por millóns de dólares, que logo donou nos anos aires dele, que está escrito no linguaxe que ninguén entende, con imaxes astronómicas de constelacións, pero que ninguén sabe que é. E que quen se dedica a isto intenta decodificar, será algún saber antigo que alguén quiso codificar para que non chegara aos oídos. Bueno, será probablemente non sei, alguén practicando novas tipografías ou cosas raras, non? Pero bueno, digamos que entra dentro do que será o que está dentro deste manuscrito chamado de Voynich. Misterios como moitas, aquí trouxen unha aventura rupestre de hai 7.000 anos nunha cova, non sei, Kentucky ou por aí en Estados Unidos, composta coa Vía Láctea por encima. Neste caso, probablemente son figuras, figuras que poden ser relevantes na época, como pode haber de bichos, bisontes, cerdos, como pode haber símbolos astronómicos
Dende hai uns anos, sobre todo, cando empezamos a revisar petroglifos e antigos monumentos arqueolóxicos a vista da astronomía, nesa rama do saber chamada arqueoastronomía, parece que os antigos eran menos tontos do que parecía e que ninguén se molesta en mover pedras por mover pedras ou en facer buratos dunha pedra, máis que nada porque había que comer e había que cazar, non? E probablemente moitas destes monumentos antigos pois incluso tiveran interés astronómico. Interés astronómico porque o coñecemento de como se move o firmamento pola noite, polo día, pola noite, os movimentos do Sol son fundamentais para coñecer o paso das estacións. Hoxe en día non sabemos onde está o Sol e onde se pon o Sol. Non sabemos en que fase da Lúa estamos hoxe. O sea, de aquí seguro que ningún de vos, bueno, perdón, hai varios astrónomos aficionados, casi ningún de vos sabería en que fase da Lúa estamos, non? Antes era fundamental poder controlar o paso do tempo, poder ser capaz de dicir a tua tribu cando se va a producir unha migración de bichos do norte ao sur porque vai vir o inverno, ou cando empeza a ser o momento que hai que empezar a plantar para poder ter unhas condicións favorables de sementeira porque empeza o período de calor ou o período de chuvias. Así te controlaba o paso do tempo, eran os chamáns, os sacerdotes. E tes un tipo que se di, eu podo predicir cando chega a primavera, e te di que toda a tribu ten que montar unha pedra de arriba a baixo para poder predicirlo, pois toda a tribu encantado da vida. Espera, te ponemos unha pedra, 2 e 3. E a partir de agora, ese señor va a ser o que nos diga cando hai que sementar, porque él controla o paso do sol e sabe cando que se empezan a ser máis longos ou cando empezan a ser máis cortos. Eso que agora sabemos ciencia ou científicos, comprender esa regularidade do ceo, ese saber que transmitimos a través das escolas, en tempo se pasaba a través de paisafillos, sacerdotes, religións e todo isto. E todos nosotros en isto como exemplo dese saber antigo que ahora somos a veces incapaces de descifrar, porque moitas veces parece que é evidente. Supernovas que aparecen pintadas por cuevas chinesas, petroglifos galegos que parecen marcar o momento do solsticio ou do equinoccio, elementos que parecen ser calendarios solares, lunares, que permiten medir ese paso de tempo tan fundamental para o establecemento da agricultura. E se algo realmente misterioso nas fotos da NASA é un vídeo chamado Centrifuge bailando no planeta Terra. Ten unha música moi chula que non vais escoitar. É misterioso porque sempre que sae deste Mark Harding este vídeo sempre hai debates entendidos de que coño te quero isto con astronomía e realmente é complicado de dicir que a misterio desto é que fai a NASA publicando un vídeo dun señor bailando presente por todo o mundo. A mí me parece máis curioso deste vídeo realmente os chicos do testigo, non? Aquí aparecen chicos e chicas de Irán danzando nunha escola de danza coa cara tapada para que non se vexa quen son. Aparece danzando con xente en Corea do Norte. Aparece realmente dicindo como a humanidade con todos os diferentes que somos, como a través do baile é capaz de enganchar, engañar a un montón de xente para que apareza facendo o tonto ou divertíndose nun vídeo que logo monta na súa casa. E hasta aquí é o que vos quería comentar. Así que creo que aquí me engañaron, creo que hai un apartado de preguntas e entón pues terei que intentar responder as preguntas que pagades. Vos preguntade o que querades que eu contestarei o que me dé gana ou que saiba, que a veces pues será cosa diferente. Bueno, tens agora un minutiño para tomar auga, empezamos os avisos de rigor. O primeiro máis importante é saber que quere vir a cear con Rosi Vega, acompañante desta noite. Imos, como sempre, os xantares en menú de 15 euros. Ademais, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vale, 10. Ten que facer a chamada convenida, xa sabe. Ben,
Tamén temos que dicir que, bueno, todo isto é posible grazas a axuda de diferentes xente, de diferentes asociacións, da asociación da ADP, a Asociación para o Avance do Pensamento Crítico, de Círculo Escéptico, de a Casa Comercial Costolla, tamén do Eras Nunes, que nos acolle, e tamén da Universidade de Santiago de Compostela, que permite que podamos ter o aloxamento da xente dos convidados de Escépticos no PAF. Tamén depende de todos vos, e cando os marcheos... Yo soy de Renfe. E tamén depende de todos vos, se queredes colaborar connosco, pois sabemos deixar por aí un pequeno bote, que está. Bote branquiño. Este banco, vale, este. Entonces, cando paides a vosa consumición, se queredes deixar algo, con isto que nos facendo, pagando os gastos para ter a toda esta xente. E a última institución implicada en todo isto, que é Escépticos no PAF Compostela, é Divulgación, que é a Asociación Galega de Comunicación de Cultura Científica. Dito todos os créditos, pasamos a fase de preguntas.